día que me enterei do concurso do Museo de Pontevedra, tive unha idea. Por fin podería usar a máquina do tempo que inventei. Metí nas coordenadas espaciotemporais e... xusto no momento exacto da historia que eu quería. ¡Ataquen os castrexos! Coa miña máquina do tempo axudei a escapar do ataque castrexo á parella do barco. Durante a viaxe de volta contáronme como se chamaban e que estaban posando no seu barco para unha estela funeraria. Cando a directora do museo me entregou o premio, preguntoume como descubrira a identidade das figuras. E eu contesteille coa axuda dos meus novos amigos.